O concurso literario escolar das Letras Galegas de Ribeira reuniu 314 traballos de poesía, prosa e banda deseñada. O auditorio deu cabida esta mañá a entrega dos premios. Un total de 314 traballos de poesía, prosa e banda deseñada foron presentados ao 29º concurso literario escolar das Letras Galegas, do que o Auditorio Municipal de Ribeira acolleu a entrega de premios nun acto que contou coa presenza das concelleiras de Educación e Cultura do Concello, Juana Brión e María San Pedro. Ambas agradeceron a participación e felicitaron os gañadores. Agradecemento sobre todo pola vosa participación nos concursos literarios que veñen sendo pois xa habituais dende o Concello con motivo das Letras Galegas, e que, bueno, o máis importante, pois, como decía antes Ali, pois era darnos a benvida e, sobre todo, agradecer a participación, non? Falábamos que este foi un ano complicado, foi un ano que agora botamos a vista atrás, eu penso que todavía pensamos que iba a ser máis complicado. O alumnado que se animou a participar no certame con 3 especialidades, poesía, prosa e banda deseñada, procedeu dos centros CEI de Artes, O Ballón, CED de Carreira, Galaxia, Colexio Grupo, CEI Frións, CEI Palmeira e Sagrado Corazón. Na modalidade prosa na categoría de 7 a 10 anos, Raúl Alonso Angulo con Viaxe a Galicia do CEI de Artes, Daniel Camaño Santos a meniña que quería ser doutora do CEI o Grupo e Ismael García Regueira con Quen é o mundo das tebras do Galaxia. Na categoría de 10 a 13 anos, premio para Nayara Folgar Tesón por Un amor impensable do Sagrado Corazón, Hugo Moure Dorca con A vida do tío Ramón do CEI o Grupo e Gisela Rivas Avelleira con A noite escura do CEI Frións. Na modalidade poesía de 7 a 10 anos, premio para Joaquín Vilar Gibay con Amósame o teu cantar do CEI o Grupo, para Ismael García Regueira do Galaxia con O peixe lendario, e para Vera Castro Pinazas co Arco da Vella do Galaxia. Na categoría B de 10 a 13 anos, premios para Aitana Marrero Pillado co Árbore Querida do CEI Palmeira e Boni Pérez Samuel por Onde o mar me leve do Ballón e Mauro Filgueira Saíñas polas Letras Galegas do CEI de Carreira. Na modalidade banda deseñada, na categoría de 7 a 10 anos, premio para Noa Vázquez Muñiz do Galaxia con Natalie e o Lago Máxico, para Daniela Romano Vizcaya, tamén do Galaxia con A festa de Alberte, e para Águeda Pérez Cadaval e Elia Riera Martín con Como foi a vida de Sela Arias do CEI o Grupo. Na categoría 10 a 13 anos, premio para a alumna do Galaxia María Luaces Sousa por A abella sen mel. Tamén do Galaxia Kevin Regueira González, premio polos semelgos, e do mesmo colexio Carmen Ramos San Pedro por A fada sen as.